Esta é unha modalidade de bolos que xogan alá na zona de Folgoso do Caurel, son de Visuña, un pueblo que está contra a León xa, e consiste en poñer tres bolos, estes que están xogando agora mismo son de Quiroga. Póñense tres bolos ali a un catro e lánzanse con a chisma que xa veis que non é como unha bola. Incluso os de Quiroga teñen un sitio para meter o dedo, para sujetar mellor a peza. E hai dúas liñas, unha a 15 metros e outra a 20 ou 25. Os que quedan na primeira línea de 15 valen 10 e os que pasen na línea de 25 ou 30 valen 40 puntos. Se a bola con que tiran se queda antes da primeira línea, chamanlle a cocha e non vale, non puntúa nada, porque ten que pasar a línea esa para que poida valer a xogada. Se non pasa da primeira línea, a bola con que xogan non puntúa nada, entonces non fai nada. E son as dúas modalidades moi parecidas. Tanto os de Visuña como os de Quiroga cambian os bolos, as boliñas que son un pouco máis largas, e na máis, xa veis como xogan.